Vale, pues imos a traballar con bloques CAD e imos a traballar con a opción de colección simple de bloques para comenzar a nosa andaina, vale? En bloques CAD o que imos facer é programar mediante bloques e modelar en 3D. Podemos xogar con distintas formas básicas. Nun principio podemos facer esferas, podemos facer cubos e podemos facer cilindros, vale? Obviamente agora mesmo está facendo todo xunto, polo tanto non o podo ver, pero se premo un botón dereito vou a poder desactivar os bloques para poder ver o que fai cada un deles. Vale, neste caso sería unha esfera na que podemos controlar o radio. Tamén temos unha serie de transformacións. Comezamos coas transformacións máis simples, que podría ser pois cambiar a cor da nosa esfera por unha cor vermella, cambiar a cor, por exemplo, do noso cubo por unha cor laranxa e cambiar a cor tamén do noso cilindro por unha cor de cor verde, vale? E obviamente agora, se queremos, podemos activar estes bloques para ver que o que está pasando. Moi ben, vemos que aínda teño uns enriba doutros, pero sí que teño a esfera de vermello, o cilindro de verde e o cubo de laranxa. Tamén vemos que tanto o cubo como o cilindro podemos elegir que estean centrados ou que non estean centrados. Miramos despois se queredes máis en detalle o que queren decir todas estas transformacións ou todas estas posicións de saída. Máis transformacións que imos facer vai a ser trasladar. Entón, por exemplo, podo trasladar a miña esfera menos 20 no eixo X e 20 no eixo Y. Vale, estos 20 refírense a unidades aquí en bloques CAD o que se estou imprimindo en 3D traduciríase en milímetros. Do mesmo xeito tamén podo trasladar o meu cilindro, pois por exemplo 20 no eixo X e 20 no eixo Y. E vamos a ver que é o que está facendo, vale, o noso sistema. Moi ben, estamos véndolo en diagonal, en esta posición, para facer zoom coa roda do rato, para desprazarnos, clic dereito, para facer órbita, clic esquerdo e arrastrar, vale? Temos ademais algunhas posicións, como pode ser velo enfrente, velo dende a cima, velo dende a dereita. Pero como vedes, tampouco é que sexan demasiado precisas, vale? Non quedan demasiado que estamos acostumados de ser planta alzado perfil. Tamén podemos quitar a rexilla para velo máis, facer zoom ou non, e, por exemplo, pois sacar unha instantánea, vale? Isto de momento. Máis cousas, con respecto ao cubo, podemos ver que se o facemos no centrado, o teríamos ali. Se o fago centrado, vai mo centrar, vale? Tanto no eixo X, como no eixo Y, como no eixo Z. Do mesmo xeito, se xogamos co cilindro, se o facemos centrado, se vos fixades, vai no facer a partir de Z igual a 0 para arriba, pero centrado no que é o círculo. En cambio, se lle digo que estea centrado, vai a estar centrado tanto no eixo X, como no eixo Y, como no eixo Z. Vale, tendo parte do meu cilindro en positivo e parte en negativo. Moi ben. Máis cousas, pois o cubo deixeino aquí para que vexamos, e vou no poñer, activar este bloque e poñelo non centrado para que vexamos que o que pode pasar con o noso cubo. Con o noso cubo, que voulle cambiar as medidas, vou desactivar estes dous bloques para poder traballar mellor e voulle cambiar as medidas, por exemplo, poñamos X10, Y20, e Z vamos a poñer de 4, por exemplo. Vale? Moi ben. Este cubo, ímolo poñer non centrado, ímolo rotar, por exemplo. Vamos a xogar con outra transformación. Vale, vamos a rotar, por exemplo, 90 grados no eixo X. Vale? Vai nos levantar ese cubo. Vamos a probar a rotalo con respecto ao eixo Y, tamén 90 grados con respecto ao eixo Y.
Vale, entonces vos fixades, colle este eixo I e rotámolo 90 grados. E vamos a rotálo 90 grados con respecto ao eixo Z. Vale, entón, de feito, se queremos, pois, por exemplo, observalo doutro xeito, poderíamos facer o mesmo cubo e dicir, bueno, ti estás non rotado, de cor, por exemplo, un laranxa claro, que sexa o inicial, vale? E vemos como o cubo rotou con respecto ao eixo, ao punto 000. Do mesmo xeito, podemos mirar como sería a rotación. Vamos a meterlle unha cor un poquinho máis oscura. 90 grados con respecto ao eixo X. Vale? Fixade vos, está rotando con respecto a este punto 000 e vamos a ver agora ese rotar todavía con un laranxa máis escuro con respecto do eixo Z. Perdón, con respecto do eixo Y. Vale. Ben. Vedes que o meu punto de rotación e non podo cambialo, sempre é o 000, de acordo? O cal vai a ser interesante cando fagamos os nosos obxectos. Podemos rotalo, obviamente, en positivo e podemos rotalo en negativo. Vale. E poderemos, pois eso, xogar cos diferentes obxectos. Tamén, pois, eleximos o cubo centrado, pois tamén rotará con respecto ao centro do cubo, porque vai rotar sempre con respecto ao 000. Neste caso, bueno, pois nos queda unha figura un pouquiño xeitoxiña, xa, se queremos, por exemplo, xogar con ela ou imprimila en 3D. Vale, se quixéramos imprimila en 3D, podemos renderizala en niveis baixos, medios ou altos. Obviamente, se estamos falando dunha figura que ten cubos, non ten moito sentido falar de esa resolución. Se falamos de cilindros ou falamos de esferas, xa ten un pouquiño máis de xeito. Máis cousas se queremos descargar para imprimir en 3D, o recomendable é que simplemente o descarguemos en STL. Xeraríamos o STL e o baixera pois, nesa resolución coa que estamos falando. Neste caso, pois é unha resolución baixa porque tampouco necesito máis. O mostraría en carpeta. Este obxecto sería o que despois podo coller un aplicativo, como por exemplo aquí en programación o Ultimaker Cura. E podemos coller ese sin título STL que teño en descargas. Abrir arquivo sen título STL e obviamente xa poderíamos pois modificalo para pois eso, para poder imprimilo en 3D. Se vos fixades, este obxecto tería pois 20 por 20 por 20, moi pequerrechiño, podíamos poñerlo máis grande, vale? Por exemplo, e pois xa levaría máis tempo, podemos poñerlle que imprima en cualidade de borrador a 0,2 milímetros, estamos nunha prusa que me vale tamén para León 3D, pois penso que podemos cambiar diferentes parámetros ou podemos facelo tamén en, non foi falla que fagamos, sí, que foi falla que fagamos soporte porque temos aquí uns voladizos e adherencia da placa. Así, de boas a primeiras, pois isto levaría 1 hora e 20 minutos, serían 14 gramos de plástico. Podemos xogar e podemos modificar todos estos parámetros. E ben, como primeiro exemplo de cales son esas transformaciones básicas en bloques CAD, que serían trasladar, rotar, color, obviamente, escala, podemos cambiar a escala do noso obxecto. Vale, pois valdría. Quizáis vamos a ver as operacións de conxuntos que podemos ter. Poderíamos ter unha operación de conxuntos unión, diferencia e intersección. A operación de conxunto unión o que vai facer vai a ser, e damos máis, unir todos os meus
obxectos, vale, se dou menos, pois teño menos para unir. E agora podemos probar esa transformación de escala, por exemplo, dicíndolle que amplía a escala 2 no eixo y, no eixo x, perdón, 2 no eixo y, pero no eixo z que o deixa así en 1, ¿no? Vale. Entón veríamos como cambian esa escala. Ou, por exemplo, que no eixo y vamos a poñerlle un 0,8. Vamos a empequeñecelo. Vale, teríamos así un obxecto diferente, de acordo no que podemos variar esa escala. Vemos despois o que son as diferencias, as interseccións, pero e outras formas de traballar. Para agardar o traballo, pois simplemente sería primeiro exercizo. Ou se non, proba un, o de sempre. De acordo. E vemos que tamén en este modo simple, que é o primeiro que podemos implementar cos rapaces, pois tamén temos funcións, variables e algunhas operacións matemáticas sinxelas. Vale, así quedaría, se lle dou agora a gardar, vai gardalo na miña conta. Na miña conta, nos meus proxectos, vou a ver pois todos os proxectos que teño, e este proxecto, se vos fixades, podo editalo, e se quero podo compartilo, subilo a Thingiverse ou mesmo borralo. Vale? Se queredes, o que podemos facer é compartir o proxecto para que os demais, dentro do que é Bloque SCAD, a galería, podan ver ese proxecto. De acordo? E podan darle un like, podan remezclalo, etcétera. Bueno, espero que vos gustase. Un saúdo.